Fraga non pode ver. Sí, yo sei, vale. Casi E perdí baixou, se saludou ao alcalde ao Fraga e para mí non mirou. E despois seguimos con Fraga e marchamos para Melide a Mar Fraga de Mango. Sí, amigo de Manolo. E además, un día xojamos outro, porque este chamaba Manolo. Claro, Cando había casetas, que non había teléfono máis que de casetas, se me cago en Dios, río Santísimo, o Manolo de Santísimo. Isto cantei, me cago, non sei, que hostia, pero son un coi, e cando lle salen as bolas, se caía a caseta, e oye Manolo, este é un fanfarrón, e non era certo, vale. Este señor, a Manuel Fraga, que se chama Manolo a seca. No. Chamolle un Manuel, non a seca. Bueno, pues... A Alberto, chamolle Alberto. A Romai, chamolle Romai, ou a quen sea. E dixenlle un día, eu no Partido Popular, unha alianza popular, dusté e de Don a Don Manuel, aos outros tú por tú. Este é un home de Linda lle chamo a Alberto Ruiz Gallardón, chamolle Alberto como este. É de los buenos, mira, E dixo un a mí día, góstame no tema de que si sale él non me queixo tanto. dixo un día, Cantero, a ver cando vas por Madrid, dixen eu, se vou por Madrid, está de alcalde, vou te ver. Pero se teño que pedir moita audiencia, mellor que non me mandes ir, porque charmo Cristo. Eu digo, son o Canteiro, das luces, Temos que falar a ver se damos... e a tomar polo carallo. A min Don Manuel... Onde vai Maribel? Vai por un lado. A min Don Manuel chamo ahora por teléfono que está na casa e dime, que? Con que falo? Co Canteiro. Hola Canteiro, como estás? Pero eu son o Canteiro. Que Jolía son o Canteiro. Son do carpinteiro, eu. Bueno, porque é carpinteiro o Canteiro. É tarde, queremos ver o... Venga, oye. Venga, nos vemos, vale. Venga. Falamos de... Non vale a pena nin falar con Don Manuel porque pode ser que va a man e hielo. No, pero podemos facer o presupuesto que sabe arreglar algo. Un día de ir a Santomé, falo contigo. No, pero comigo. Santomé, joder, Santomé son eu. De Santomé de obra, vale. Son de Santomé de Baix. Ai, bueno, aclaramos, que se ten máis poder político. Hasta logo. No, Vamos a ver se non marcha xente, vale. Atende. Poder político non. Pero eu, cando empecé con Fraga, ven aí, Pedriño, ven aquí. Cando empecé con Fraga, entendes, nós tiñamos unha ponte de madeira, que xa fixemos nós. Eu fui o que máis perdí, malo que máis traballei para ver. E despois un día estando en Larín, entendes, xa tiñamos apuntalada no piar da cá, acordas, que cando se meteron os carballos aquelas vírgenes. Estábamos desayunando ali no universo, que creo que é o universo ali, unha estatua de Lorija. Ven aí. Entonces, Don Manuel collía a despedíase. E levanteime e dixen eu, Fafi, collín a man, dixen eu, chegou un momento que me ten que botar unha mão, E dixo-me, que te pasa logo, Canteiro? E eu, pásame igual co gitano. Estou quedando nunha calle sin salida. Que a ponte remesquida me cago en Dios, non a fixo o alcalde que morreu, non a fixo tal nin tumba. Fixo a Xunta de Galicia porque pideu o Canteiro, me cago en Dios. Exactamente. É necesario tamén, aquela ponte de tábuas. No, atende. Maribel, vamos marchando. Por esa ponte, non me recordo. Vamos, que quere ver o alcalde, pedir un favor. Foi un proceso de cemento, vale. Eu non fui. Pero moveu os Chegou un día cando tiñamos todo preparado, o Anxo Carreño, que era o conselleiro que estaba con el borde daquela, e cando o Anxo Carreño dixo-me, Canteiro, os papeles están todos en marcha. danos tempo para xolgar. Escoita, vale. escoita. Onde está o alcalde? Onde está? Por aquí. Vamos a ver. Venga. E de Pondrero. Dixo ahora cumpría fijarlle unha filluada al Bori, ao presidente, para que a botara para diante. Vim para casa, pensei, o lunes siguiente volvín e dixo, me encontraches algo para pinchar ao presidente. Dixo, eu encontrei, me cago en Dios. Así nos vamos, eu digo. Encontrei. Dixo, a quen? Dixo, eu enchilo a Fraga.
No, no, así, una palabra. No, no. Dice, Vamos a saludar a la Coita, vale. Coita Ferreiro, hostia. Dice o meu, pero un cirro de fraga. Dixen eu, un cirro de a mal mordio, me cago en Dios. Hola. Canteiro, xa nos vemos, vale. O 22 de abril e o día 5 de maio aponten todos os periódicos aprobadas xa, me cago en Dios. E no mes de agosto a placa botada. Sí, señor, que estuve una Eso inauguración. foi... Chao. Veña, chao.